A feira na que participan as 34 cidades do eixo celebrarase en Vilanova de Gaia dende este xoves ata o día 14. Un dos pratos fortes será unha pequena mostra de Lalín por cart. A principal actividade que imos a presentar e que penso que é a que mellor representa un poquinho Lalín últimamente son unhas pezas da Lalín por cart. O stand é de 6x3, entón levaremos unhas cuantas piezas. O stand acollerá tamén o sábado unha degustación fría de cocido preparado por José Luis Iglesias do restaurante Cabanas. No certame promocionarase Lalín, que distribuirá trípticos con información turística do municipio e diverso merchandising. Pensamos que con esta iniciativa Lalín ten que estar aí tanto turístico como culturalmente. Veremos ao longo dos días como se vai desenrolando esta feira e irémonos un pouco turnando para estar ali os 10 días. Se intentou facer unha programación que xuntase todas as mostras tanto artísticas como culturales e aproveitar tamén así o potencial turístico de todas as cidades.